cal é o máximo de animal ao que lle gañaríades unha loita a vida ou morte sen ningún arma e nunha habitación pechada? Iván, ti eres un tío altísimo, forte. Pero Caján, así. Eu xa cavilei unha casa que seguramente me fagan esta pregunta. Estuve no cavilando e quedeime con dous. A llama ou o canguro? Pero dixen eu a llama a mandar escupindo seguido. Dixen eu, a llama non que me escupe, ponme por aí. E dixen eu, pois o canguro, por que non? Vos non vistes o vídeo ese que se fixo viral do que lle casca un puñetazo. Casca un puñetazo. O canguro vai polo can. Sí. E o tipo enfádase e pega-lle uns puños. Está pa perder, eu ainda botei unha risa. E dixen eu, igual eu tamén. Vale. Un canguro. Non pode ser moi grande, entonces, a ver, pero tamén me dan pánico os casas e os gatos. Mal. Teñe medo. Voume crecer, a un boi. A un boi? A un boi? Creceus. Aí deixamos, penso que é o animal máis tocho que dixeron,